Cando temos que facer unha cirurxía urxente? Isto é importante tamén que o sepades. Cando sí ou sí temos que ir por urxencias porque nos teñen que facer unha resonancia por si hai algunha causa estructural que teñamos que solucionar. Porque cando existen ese tipo de cuestións, non é o mismo operar o paciente 2 días despois que durante as primeiras 12-48 horas. Vale? Un síndrome de cola de cabalo, isto sucede cando hai unha hernia grande, alta como esta, que comprime dentro do canal todas esas raíces nerviosas que forman a cola de cabalo, esa coleta que decía antes, que vai dentro do canal. Comprime moitas raíces ao mesmo tempo, incluídas as últimas sacras, que van a afectar o suelo pélvico. Pode haber, entonces, incontinencia ou retención urinaria, dor en sí de montar, porque afecta esos dermatomas sacros do suelo pélvico, pareisas motoras, vale? Ese síndrome de cola de cabalo é indicación de facer unha resonancia urxente, é indicación de facer unha cirurxía urxente se hai unha hernia discal que seja causa deses síntomas. Un déficit motor severo, se de repente o pé non o podemos levantar ou non podemos acelerar no coche, pero cando digo non podemos facer o movimento, é que non podemos facelo. É que mandamos facer a orde, o noso cerebro, de facer ese movimento, por exemplo, de flexión plantar ou de flexión dorsal do pé, e o pé non responde. Non é que se o fago me doe, entón non o fago. Non estamos falando de eso. Estamos falando de que non o podo facer porque o pé non se move, a pesar de que eu quero movelo. Ese tipo de parexia motora. Eso é indicación para facer resonancia urxente e cirurxía urxente. Vale? E outras, basicamente, son as dúas indicacións que son raras, moi raras, pero que poderían estar presentes e se o síndrome de cola de cabalo ou unha parexia motora está franca, están presentes, hai indicación de facer unha resonancia no mesmo momento e de facer unha cirurxía se hai unha causa estructural que o provoque. E cirurxías preferentes no caso de mielopatía cervical, unha compresión da médula espinal a nivel cervical, de evolución subaguda, pois sería unha cirurxía preferente ou un déficit motor pois que xa leva máis de 2 ou 3 días presente, xa non hai unha indicación de facelo de forma urxente, senón que habría que facelo canto antes, pero xa non importa facelo 4 ou 5 días despois.